Hola, hola. Poco vamos indo adecuándonos, entendendo mellor Perfecto, estes misterios informáticos. se escucha bien, Eugenio. Moi ben, sí. Teño o microfone próximo da boca. Podemos comenzar xa, porque é a práctica comezarse a miña. O meu costume é comezar inmediatamente. Así que, como tú administras as láminas, Rubén, podes pôr a primeira, se queres. Demorámonos un pouquiño nela, en tanto entran outras persoas. Aquí estou a ver as caras, xa sei como posso constatar que quen entrou, hai alguén que non entra con unha imaxe fixa, outros co nome, outros teñen o vídeo aberto, en fin. Bon, supoño que seremos unhas 20 persoas de momento. En fin, bon, estiven a ver a exposición de Manuel, sumamente interesante, en tanto que non chegue alguén. É interesante ver por caso o carro, ese carro galego tan adaptado á xeografía e a topografía galega, é antiquísimo. É ben prácticamente dos comezos do Neolítico. E está sumamente aparentado tamén con os carros célticos da guerra, que eses eran para andar por planuras. Entón xa non tiñan esas rodas quase macizas, senón que tiñan unhas rodas grasas e tiñan amortecedores, cousa que os carros na Europa recente do século XVIII, XVII, aínda non tiñan. Interesante. Bom, supoño que podemos comenzar, Rubén, que te parece? Adiante. Eu non administro as láminas, así que se podes pasalas, moito mellor. Cando vos quieras. Comezamos coas frases. Queres que eu non sei administralas. Manuel aprendeu a pasalas el, non sei como será. Noutro día vemos como facemos para ir adiante con iso. Escúitase ben hoxe? Os audios andan ben. Bom, sí, perfecto. Se escucha bien. Vamos ás frases. Temos a frase 1. A frase 1, que non aparece aínda agora, podía comentar antes, bloquear os microfones, sí, se non fan moito ruido, para min eu non teño problema, porque teño o microfone perto da boca. Ben, primeira frase, adiante, outra máis. A ver, tiramos aquí as imaxes e pomos ao lado, se fríen en aceite de oliva, en castellano estamos a dizer. Pois, o verbo frixir, que se escreve F-R-E-X-I-R, ten no presente indicativo 3 timbres que non son I, senón que son E aberto. Frexen. Eu frixo, tú frexes, el ou ela frexe, nós friximos, vos frixides ou frixís, depende da zona, e frexen, eles ou elas frexen, e aí está ese A con diérese en riba, con trema, como se chamaba antes, foi
banida da ortografía no acordo ortográfico do ano 1990, pero serve perfectamente. Freshing é un E que é quase A, entre A e E. Freshense en aceite, freshense en aceite. É porque poño aceite e non poño aceite de oliveira, porque non é preciso, porque aceite que está vinculado con aceitona, as dúas palabras veñen do árabe, están sustituindo precisamente o que no seu conxunto é o aceite de oliva, aceite de oliveira, sería, aceite de oliveira. As diferentes gorduras líquidas que non sexan das olivas ou aceitonas, as dúas palabras, a latina, as olivas, escrito como está en castellano, ou aceitonas con o fechado, son as que producen o aceite. O resto son óleos, pode ser de cualquier outra cousa. E podemos dizer, se teñen o audio aberto, e se non apaguen, freshense en aceite. E o mellor é non interdentalizar o Z, porque a boa pronuncia que hoxe está acantoada nas Rías Baixas é con ceseo de ese prácticamente como o noso aquí no Río da Prata. En portugués mantiveron a pronuncia de ese Z sonoro. Iso somente se escuita así no sul, na raya de Ourense con Tras os Montes ou entre Douro e Miño. Algún día chegará a pronunciarse ben, pero digamos, aquí estamos a utilizar a ortoepia, a prosodia máis perfeita do que o galego aínda conserva. Teñamos en conta que o galego foi esnaquizado, careceu de clases letradas que ensinasen a propia cultura e chegou aos nosos días fragmentado e conservado exclusivamente entre labradores e mariñeiros. Enténdese? O resto dos estamentos sociais falaban castellano. Non tiñamos prácticamente conciencia, sí, conciencia de ser galego, sí, pero o que implicaba a cultura galega non se sabía. Vamos a dizer xuntos, teñan ou non teñan o audio. Freshense en aceite. Vamos para a segunda. En aceite. Freshense no aceite. Grasa de pescados azules, que son os bos, os que teñen omega 3 e que, por tanto, serven para abrir arterias, mantelas o sangue fluido polas veas e arterias. Grasa, a palabra homóloga sería graxa, pero graxa é aplicada exclusivamente para o betún dos zapatos, por caso, ou certos lubricantes nos rodados, por caso. As grasas animais son grasas en castellano, quero dizer, son gorduras. Gordura ou tónico fai que o O escrito precedente soe directamente como U. Gordura de peixes azuis. Aquí o X é esta letra cruzada, que en latín era unha letra que tiña dous sons. Pero en galego ten varias pronuncias. A máis coñecida de todos, porque abusivamente no castrapo utilizan só o X para ese palatal. Pero vamos ver outros casos, por caso paradoxo, equivalente ao castellano paradoja, que onde o X, escrevese X, pero pronunciase paradoxo. Ben, aquí pronunciamos, por tanto, gordura de peixes azuis. Xuntos, gordura de peixes azuis. Vamos adiante.
É recomendável, en cuanto podamos. Caparazón de tortuga marina. Aquí xa temos unha diferenza importante. En castellano, tortugas son todas as do xardín e tamén aquelas que antes servían para facer a famosísima sopa de tortuga, digo en castellano, pero que ecolóxicamente hoxe xa non se pode facer porque é un crime. Ben, caparazón primeiro, carapaza. Carapaza ten a mesma origen, pero non vamos a ver etimoloxía, iso é paralelo no caso correspondente. Pero depois temos o de dúas palabras en galego, digo, para designar os quelonios. Quelonios son un nome xenérico zoolóxico, non? Os quelonios. Perfecto, pero quen di quelonios? Na lingua escrita, na zooloxía. As de mar son tartarugas, do tártaro, a etimoloxía ali, alguén no pasado pensaban que eran animais do inferno. Tartarugas son as de mar. E as de xardín son sapoconchos. E ten outros nomes, pero non vamos a abundar neles. O único que puxen aquí na fonética é carapaza para mostrar de que o C cedillado soa S. E, por tanto, todos xuntos vamos dizer, sin dificultade nenhuma, carapaza de tartaruga. Xuntos. Carapaza de tartaruga. Se fose de xardín sería carapaza de sapoconcho. Carapaza de sapoconcho. Non vamos velo agora. Seguimos adiante coa cuarta. Vamos á cuarta, ben. Se habían estropeado los resortes. Aquí temos algo importante. No castellano peninsular usan quase constantemente as formas compostas dos verbos. He puesto, y aquí en Buenos Aires decimos puse. ¿Qué digo? Sí, puse. Estoy confundido. He puesto, bueno. Esto se llama en castellano pluscuamperfecto compuesto. Se habían estropeado. En galego mantense a forma que é próxima do castellano americano do Río da Prata, é a simples, estragáranse se habían estropeado. Estragar, que en castellano existe, pero non ten tanta frecuencia de uso, é a forma básica para dizer estropiar. Estropiar con I tamén existe, estragar é máis vivo. Estragáranse as molas, ven un O aí, pero embaixo puxen esa letra que usan os daneses para indicar que un O que se pronuncia, mellor dito, un O que se pronuncia como A. Estragáranse as molas, molas son los resortes del castellano, porque as pedras que moen no muiño, esas son as mos, M, O con acento agudo, S. Estas de aquí non son mos, en castellano sí, muelas, pero aí son dentes molares. Bom, xuntos. Estragaranse as molas. Estragaranse as molas. Entre E de C e as quase se xuntan, estragaranse as molas. Estragaranse as molas. Coloquial. Quinta. Vamos para a quinta. Recolección de mariscos. Dúas cousas. A palabra
recolección erudita. Pero nós temos aquí, porque ese tipo de actividade é importantísima e milenar, temos unha palabra popular, que é apaña. Apaña derivado de apañar. Apañar existe en castellano con outra escrita con significados diferentes. En castellano apañar é arranxar. Aquí é recoller, sobre todo o que está no chan ou embaixo dos pés. Apaña de marisco. Por que marisco sin ese? Porque marisco ten un valor colectivo. Entenden? Non é preciso porlle o plural, porque xa se sabe do que é. Vamos a dicelo xuntos, tendo en conta que o único que debemos pronunciar ben fechado, quase U ou U directamente, ou U final. Xuntos. Apaña de marisco. Apaña de Marisco. Ótimo, moi ben, moi ben. Marisco. Vamos para sexta. Sexta. En un callejón sin salida. Aquí temos outra palabra breve. Nun beco é fechado, non lle pomos marca niñunha, sen saída. Saída leva o acento no i, se non teríamos saída que non existe. E por que dicemos isto? É interesante ver que na filoloxía dos portugueses houve un debate nunha época, pensando se podía haber becos con saída ou sen saída, porque prácticamente beco é o que en castellano chamamos bocacalle. Entón, eles pensaban que unha pequena rúa estreita que inesperadamente aparecía no camiño da rúa principal podía chegar a ser con saída ou sen saída. Sí, pode ser cualquier, porque beco é simplesmente unha rúa estreita. E beco ten a mesma etimoloxía que bico. Bico no significado de peteiro de páxaro e tamén se queren de beixo, porque o beixo dáse co bico. O bico que é metafórico, non? Así que o beco pode ter saída ou pode non tela. Así que lle pomos así. Pronunciamos xuntos a sexta en un callejón sin salida, nun beco sen saída. Nun beco Sen saída. Perfecto, moi ben. Vamos para a sétima, que temos moito que ver. Aquí é porteño, o argentino. Andate con pies de plomo. Como diríamos en castellano peninsular, anda con pies de plomo o ve con pies de plomo. Pero aquí temos a forma única, vai. Imperativo de ir. En pés de lan, literalmente, temos unha locución que non se pode traducir de calcar do castellano, porque o castellano fala de pés de chumbo e en galego portugués falase de pés de lan, pies de lana. Entón, vamos pronunciar. Vai en pés de lan. igual. Co signo do ñ do castellano. Vai en paz de lan. Unha que onde o ar sai pola boca e simultaneamente polo nariz. Non é lan, pronunciando un N. Aí verdadeiramente o que há é un A nasal. O ar sai pola boca e polo nariz. Juntos. Vai con pés de lan. Ótimo. Seguimos. Ótimo. 8. A 8. A ver. Es un trato, non se hable máis. Esta tamén é unha frase que se escuitaba antes nos mercados de galo, nesa Galiza rural que ten desaparecido, como comentaba Manuel, que supoño que andará por aí, sí. E iso como se dicía, a traducción literal sería
é un trato. Trato é o mesmo que contrato, un contrato verbal. Pero aquí o normal era por o dativo de interese, que en galego expresase co pronome átono che. Cuando é obxecto indirecto, digo isto para os gramáticos, sé que temos alguén por aí, é un trato. Así que é aberto, un trato, xúntase con un trato. Morro conto, no se hable más, literalmente muera el cuento. Quer dizer, non falemos máis. Xuntos, é un trato morro conto. Trato morro conto. O conto. Perfecto. Podemos seguir. A 9 se fue de vacaciones. Sabemos que o verbo principal leva os pronomes enclíticos detrás. Fuise. Fuise de férias. Férias son esos días, esas semanas, noutras épocas, os que podían, en que descansaban. Férias. Férias con A, con E aberto. Escrito con A e trema en riba. Xuntos, foise de férias. Muy ben. Décima. Si andamos un poquito... Foise de férias. Es mejor elegir despacio. É millor, no millor galego, millor soa directamente como I. En portugués non, porque millor abrir un O final. Iso é moderno. O galego arcaico aínda di millor con O fechado. É millor escoller devagar. Devagar é a tradución literal perfeita de despacio. Despacito, devagariño. Tamén é galega. Tamén a modo. A modo en portugués escreven a modo separado. Nós, se usásemos esa forma propia, escribiríamola xunto, porque é un adverbio prácticamente. Xuntos. A millor escoller devagar. Adiante. Adiante. Canta canciones para acunar. Canta cantigas. Canción tamén podría ser canções, pero cantigas e non cántigas. Cantigas é a palabra máis antiga que tanto que vén do céltico, como probou Joan Coromines no seu famoso dicionario etimolóxico. Para embalar. Canta cantigas para embalar. Embalar ten a mesma base verbal que avalar. Avalar é mover unha cousa para que caia. Por avalar unha árbore ou bater nos ramos dunha árbore para que caian os frutos. Pero embalar é o mesmo que mover o verso isocrónicamente para que o bebé, o meniño, durma. Dicemos xuntos. Canta cantigas para embalar. Moi ben. 12. Creí que era una paradoja. Aquí puxen esta forma, crin, con o I nasal, porque non en portugués é cri só. Pero puxen esta forma porque en galego é un I nasalado. É un I nasalado por razóns sumamente antigas, escribendo o período bilingüe céltico-latino. Pero non vamos a explicar iso agora. Escribemos deste xeito para aproximarnos reintegradamente da ortografía común,
quando escrevemos formas especificamente galegas, e paradoxo. Paradoxo é un cultismo, unha palabra que ven do grego. Pero aquí o X non soa xo, sino que soa CS. E outras veces directamente soa S. Por exemplo, o exame. O exame escrevese con X, pero é un S simples. Aquí é creen ser un paradoxo. Xuntos. Creen ser un paradoxo. Agora rápido. Creen ser un paradoxo. Muy ben. Próxima. 13. 13. A ver. Ahí está. Te lo presto si lo cuidas. Aquí temos. Prestar existe, pero prestar é brindar, é facilitar, se presta a la amistad, por ejemplo, en tanto que o contrato gratuito ou oneroso dun ben móvel que ten que ser devolto nun prazo determinado, iso é emprestar, como empréstimo. Empréstimo é el préstamo. Pero como este é un verbo principal, os pronomes van enclíticos. E telo hecho, que sempre vai escrito xunto. Emprestucho, se cuidar. Cuidar é un verbo non complexo, sino cuidar saben que ven do latín cogitare, que significaba pensar. E aínda en galego, cuidar só con un complemento directo significa pensar. Cuido que é tarde, por caso. Se eu digo cuido que é tarde, pienso que é tarde. Pero se eu utilizo cuidar máis con un complemento introducido pola preposición de cuidar de, aí ten o significado que cuidar ten en castellano. Por tanto, si lo cuidas, empréstucho se cuidas dele ou del. En galego, antes, o é paragóxico, dicíase sempre, en portugués, póñeno sempre, eu preferiría que se puxese tamén sempre, pero na pronuncia pode omitirse, sobre todo agora por a influencia do castrapo. E vamos dizer xuntos, con un E aberto que é do verbo principal. Se cuidas del. Ou dele, se queren dizer dele, digámoslo con dele. Emprestucho se cuidas del. Ótimo. Pasamos do 13 para o 14. Allá va sin miedo a nada. La vai, no a la. A é quando é de direção. La vai sem medo de nada. Medo vai con complemento introducido por preposición de, non de a. Con a en castellano. Sin miedo a nada, sin miedo de nada. Os timbres son todos fechados. La vai sen medo de nada. Juntos. La vai sem medo de nada. Pero lembren que dixemos o sábado anterior que cuando nada é un substantivo, el ser y la nada, aí nada é masculino. O ser e o nada. O ser peixe é outra cousa. 15. Vamos a 15. Aí está. Muy ben. Falar na lingua coloquial. Na lingua coloquial debemos ter cuidado, porque falar de sen porlle mal significa murmurar, falar mal. ¿Entenden o que digo? Por tanto, fue hablando mal de mí, traducimos na lingua coloquial, foi a falar de min,
a falar é o equivalente do xerundio. O xerundio é sumamente usado no Brasil, como din eles, pero tanto en galego quanto en portugués é máis frecuente utilizar a máis infinitivo como equivalente. Foi a falar de min? Foi a falar de min? Iso é clarísimo. Agora, se por caso dixésemos falar con, iso é estar de palique, ter un flirt, estar a namoricar, estar a cortexar, entenden? Falar con é ter noivado con alguén, na lingua coloquial. E, finalmente, se queremos dizer neutramente a falar sobre un asunto, non dicemos falar sobre, sino falar en. Falar en é falar a respeito de algo. Entón, vamos dizer agora esta forma que é falar de, que significa murmurar, andar con contos. Foi a falar de mí. É pergunta, A pergunta asinálase, márcase coa entonación cortante final. Foi a falar de min? Foi a falar de min? Voy a falar de mí. Foi a falar de Voy a mí. falar de Moi mí. ben, Foi a falar de última. mí. Falar de mí. moi ben. E ela está a falar con un rapaz novo, entenden? A outra variante. 16. Lo atraparon a 2 cuadras. Desta xa vimos algo algunha vez. Atrapar é castellano puro, non ten equivalencia. Prenderono, aquí prenderono, M escrito, N escrito, pero na pronuncia prenderono non temos unha xeminada como en italiano, non há 2 consoantes, sino unha só. Prenderono a 2 rúas, xuntos. Prenderono A dúas Ruas. como temos pouquísimo tempo, vamos xa para o diálogo, cuido que era, non? Sí? O diálogo ou a poesía? Non, a poesía de Rosalía. Vamos por o texto. A ver, vou por noutro lugar. Aí está. Versión e tradución dun original castellano que poden ver na parte esquerda da pantalla. Cuando sopla el norte duro, vento norte. Cuando asopra un norte duro, norte é con o aberto. Y arden el hogar el fuego, y arden al lareiro fogo. Ven que a conxunción é seguida de vogal, que non sexa é tamén, soa y arde o fogo. Y ellos pasan por mi puerta, y eles pasan ante a porta, ven, o aberto. Flacos, desnudos e hambrientos, para manter o ritmo, a contaxe silábica e tamén a rima, debemos invertir flacos e magros, desnudos e encoiros. Podería ser nus, pero non daría a medida. Hambrientos, famintos, magros, famintos e encoiros. El frío hiela mi espírito. Ela está a falar aquí da fome do ano 1853 e non teño esquecida a data, da cual ten un texto interesantísimo que tiñamos lido noutra oportunidade en anos anteriores, en prosa. El frío, o frío xélame a alma, e aquí temos un hiato entre a artigo e a de alma. Iso é propio do galego que moitas veces interpón aí unha i antillático. Aquí non o vamos por. O frío xela ma alma. Como debe velar su cuerpo, como xelará seu corpo. E mi corazón se queda, e o meu corazón detense. Quedar en galego é ficar quedo. Al verles, aquí ten ela leísmo do castellano, que non existe en galego. Al verles ir sin consuelo, en vendoos ir sen consolo. En vendoos
é un equivalente de ao velos, pero con unha maior inmediatez, no mesmísimo instante rapidamente de ver. Cual ellos opreso y triste, este verso está decalcado sobre o galego, porque en castellano non se utiliza opreso. É un decalque tradicional, un galecismo no castellano. Cual eles opreso e triste, o preso é aberto, e aquí puxen, cual eles o preso e triste, desconsolado cual ellos, desconsolado cual todos. E acabouse, non? Entón vamos ler xuntos. Continúa. Sí, claro que continúa, xa me chamaba a atención. Pero era niño e ya perdiera, era niño e xa perdiera la costumbre de llorar, o costume de chorar. La miseria seca el alma, a miseria saca as almas, y los ojos además sobre os ollos de secar. Ollos con o aberto no plural, con o fechado no singular. O ollo e os ollos. Era niño e parecía, aquí hai un acento de máis que se me escapou, ou a máquina pon cando estou escrevendo ben os correctores. Por sus hechos viejo ya, polos feitos velho xa. Experiencia del mendigo, experiencia do mendigo, era precoz como el mal, era precoz como o mal, implacable como el odio, implacable como os odios, dura como la verdad, cual a verdade brutal. Sería bon pronunciar, pero deberíamos pasar para a folla anterior, a ver se chegamos, depois vemos o que temos que falar no segundo tramo. Vamos xuntos. Cuando a sopra te duro y arden al aerofogo y ellos pasan hacia porta magros famintos y escoros. O frío xélame a alma, como xelará seu corpo, e o meu corazón detense. cual Vendo ir sen consolo, cual eles opreso o triste, desconsolado cual todos. Procurar escutar en tanto que o din, pero sería mellor apagar o audio, deixarmo para que vexan, escuiten simultaneamente o texto escrito e a pronuncia. Eu vou dicelo agora. Para sí pronuncien, pero con audio fechado. Era neno e xa perdera o costume de chorar. A miseria saca as almas sobre os ollos de secar. Era neno e parecía polos feitos velho xa. Experiencia do mendigo era precoz como o mal, implacável como os odios, cual a verdade brutal. Unha enorme poeta, incrivelmente descoñecida nos libros máis importantes. Este tamén é coñecido por algúns. Parte terceira, mas non sei se chegamos porque estamos prácticamente, vamos vela depois, porque xa estamos vencidos. Medio minuto. Comunicación telefónica, telefonema. É o único que vou dizer que poderíamos dizer hola ou aló, pero sen H, aló é a forma que usan os portugueses, aló con o fechado. É galicismo, sí, é a que eles usan. Se nós dicemos hola, non lle pomos o H inicial e
o acento vai